Ola, boas tardes. Tócame a min agora falar dun tema bastante diferente do anterior, que é sobre o tema do megalitismo en Galicia. E o título, como ven aí, sobre o número de mamos e a súa distribución en Galicia. Se polo menos contamos cunha base de datos de 3.000 mamos e agora teño 30 minutos, como comprenderán, tocaría moi pouco por mamo, pero non se preocupen, porque non lles vou falar de cada unha destas 3.000 mamos. En primeiro lugar, sobre o título, sobre o número de mamos e a súa distribución en Galicia. O título ven de un artigo de Florentino López Cuevillas, de 1949, no que indicaba, facía un estudio global sobre, tratando de cuantificar cantas mamos, cantos túmulos tíamos en Galicia, e facía un análisis tamén da súa distribución xeográfica. El chegaba tamén á conclusión, Florentino López Cuevillas, o gran historiador, prehistoriador galego, que de que Galicia e co norte de Portugal contaban con un número maior que calquera outro lugar do occidente. Non se trata aquí que é máis importante o megalitismo que ten máis ou menos mamos, pero este é un feito indicativo. Pero xa moito antes, a partir de 1865, Manuel Murguía, na súa Historia de Galicia, decía dun xeito moi poético, decía que los ojos acostumbrados perciben la pequeña e la gran mamua. Con isto, Murguía nos indicaba tamén, no século XIX, de que estábamos nun país con un megalitismo do que unha das súas características era justamente o gran número de monumentos. Por tanto, o megalitismo galego, que mostra unha gran singularidade, esta singularidade ven dada pola propia distribución, polo gran número, e mesmo polo feito de que Galicia se sitúa nun dos fisterres atlánticos. Agora ben, trátase máis que de contar, de colocar un simple mapa, porque de entrada contamos con grandes dificultades a hora de elaborar un traballo deste tipo. Xa as dificultades da prospección, como decía Murguía, la gran e la pequeña mamua. É dicir, hai veces que é moi difícil detectar a presencia dunha mamua, é moi difícil, pois fíxense aquí nesta imaxe, unha pequena mamua moi arrasada, frente a outro tipo de monumento de un tamaño medio, verdad? Ou unha mamua xa de un certo calibre, para entendernos. Normalmente as mamuas son pequeno tamaño, entre 20, como moito, 30 metros de diámetro, e en algún caso, algunha que excede os 70 metros, e mesmo os 4 metros de altura, verdad? Pero claro, tamén hai mamuas ailladas, e hai tamén mamuas que poden conformar verdadeiras necrópoles. Ten unha parte importante da gran necrópole megalítica do Monte de Santa Mariña na provincia de Lugo. O número das mamos en Galicia, obviamente difícil de evaluar. Os máis optimistas chegan a decir que pudo haber 20.000 mamos, pero claro, ao longo de canto tempo? Son sincrónicas as mamos, quedan moitos datos aínda. Temos falta, por exemplo, de datacións de carbono 14, excavacións, etc. Pero o feito é que sí. Aquilo que decía Murguía funciona. É dicir, contamos cunha distribución bastante homoxénea de túmulos ao longo de Galicia. Creo que nunca debeu chegar a eses 20.000, pero se a mellor decimos, bueno, en torno a 10.000, pois é posible. Pero calto? Pero claro, ainda faltan zonas importantes de Galicia por prospectar. E logo, claro, outro dos gravísimos problemas, as destruccións. Claro, hai veces que nós podemos detectar unha destrucción e, por tanto, colocar un punto no mapa, pero hai outros casos que son destruccións que nunca poderemos saber que se levaron a cabo. No catálogo oficial da Xunta de Galicia sitúanse un mínimo de 7.000 e pico mamos. É posible que non sean todas as que están, nin a inversa. Nos vimos que hai casos que se dan como túmulos, lugares que non son xacementos arqueolóxicos, que poden ser afloramentos. Diante desto, desde os anos 70, comenzamos un traballo de prospección intensiva
das mámoas de Galicia, fomoslo situando no mapa. Obviamente, a metodoloxía variou moito. Naqueles momentos iniciais non había GPS, por exemplo, as cartografías eran francamente malas, en algún caso aqueles famosos mapas un 10.000 con moitísimos erros, pero o que fixemos foi tratar de localizalas ben. Agora cos novos sistemas estamos mellorando a súa situación e confeccionamos unha ficha que lles presento aquí, bastante completa, dos elementos importantes de cada un destes monumentos. Decirlle que en este momento contamos con casi 3.400 mámoas, ca súa correspondente ficha. Si ben, nos traballos que estamos a realizar, a nosa base de datos centrase en torno a 3.100. Decía que hai problemas das destruccións, que en algún momento non saberemos exactamente onde houve mámoas ou non, etc. Pero non obstante tamén temos unha parte positiva, e é que a tecnoloxía avanzou moito, e en este caso ferramentas como a tecnoloxía LIDAR estánnos axudando moito, porque nos permiten afinar a localización. Por exemplo, teñen aquí en esta imaxe un caso simple, por traer só un agora en estes 30 minutos, o caso de, na zona de Soneira, da Arca da Piosa, que teñen aquí están, vémoslo aquí no mapa sombreado LIDAR, en este caso ampliado, e fíxense que mesmo desde o laboratorio nos podemos facer prospección. Isto é o que vemos desde o ordenador. E logo, claro, permítenos tamén medila desde o ordenador, ver o perfil, calcular os diámetros, e mesmo en este caso, fíxense aquí, con estes 3 puntos que se corresponden con que é a lousa de cobertura. Por tanto, frente a aqueles outros problemas, en este caso, o avance da tecnoloxía está aí e permítenos, volvo a repetir, contrastar os datos sobre o terreo e afinar os datos, sobre todo, no que se corresponde co seu emprazamento. E máis, en este caso, fíxense, a necrópole do Monte de Santa Mariña, con uns 30 túmulos, que se ven perfectamente, verdad? Incluso, despois da prospección con LIDAR desde o laboratorio, permitiu atopar unha nova, que non sei ben, creo que era unha destas, están por aí, que me poden decir despois, Benito, Miguel, Emiliana, que estaban en aquela descoberta, pero fíxense con isto simplemente para que vexan a importancia que moitos aquí presentes coñecen destas novas tecnoloxías ao servicio da arqueoloxía. E é máis, permítenos tamén valorar, facer como unha xeografía das destruccións, no sentido de que nos vamos ao campo, nos podemos analizar os inventarios oficiais, e logo isto tamén o podemos contrastar con esta tecnoloxía LIDAR. En este caso traigo só un exemplo, neste gráfico, da provincia de Pontevedra. Teñen as cifras dos anos dos catálogos, do 99, en este caso, 1999, ata 2015. Que quero indicar con isto? Poñamos que en este momento, en 1999, o azul e o vermello son 100 túmulos. Nos, co LIDAR, desde o laboratorio, podemos, deses 100 túmulos, localizamos máis de 50 deles. En cambio, temos un grupo de túmulos aquí representados en azul que non nos localizamos. Isto pode significar varias cousas. Unha, que o LIDAR non o detecta. Dous, que se destruíran, por exemplo. Tres, que poideran ser afloramentos. Por tanto, estamos tamén en esta línea que vai por un bo camiño. Pero fíxense como nos momentos, xa hai casi 20 anos, temos máis problemas, hai moito máis azul, pero miren xa nos momentos finais, desde os catálogos oficiais da Xunta de Galicia dos últimos anos, 2011, o 2012, 2013, 2015, todas as mámoas catalogadas que aparecen no rexistro de Dirección Xeral pódense ver a partir desta tecnoloxía LIDAR. Por tanto, esta ferramenta tan interesante e que nos permite valorar mellor, é un fenómeno tan complexo como é o do fenómeno megalítico.
Claro, por un lado o positivo, o negativo, as desfeitas. Non é aquí agora o momento, pero todos o sabemos que asistimos diariamente a destruccións de mámoas, parciales ou totales. Esta foto poño sempre porque eran as necrópolis máis señaladas de Galicia, publicada por Florentino López Cuevillas e colaboradores no Monte da Moral, pola zona da Ribeira Sacra, e esta era unha das mamos que aparecía na publicación de Cuevillas dos anos 30, e xusto chegamos cando a tiñan destruída. Chegamos e pudemos, canto menos, saber que aí houbera un túmulo, pero está desaparecido, aínda que sí figura nos nosos mapas, non? E solamente este é un caso paradigmático, que se me permite. Isto era como estaba unha das mámoas nas nosas prospeccións, de inicios por volta polo 2003, creo que era, na zona da Costa da Morte, perto das Torres do Allo. Pois no ano 2003, así estaba a mámoa, mesmo andaba por ali o propietario do terreno, indicamos o que era, que polo menos se conservara este pequeno testigo, moi ben. Pero no 2005 vamos nunha excursión e eu ali lle indico, miren aí á esquerda tamén o que queda unha mámoa e xa non había nada. Por tanto, no 2003 estaba eso, no 2005 estaba desaparecida e na Dirección Xeral de Patrimonio ainda se enteran no 2011 de que aí pudo haber unha mámoa. Este é un pouco, por tanto, a situación. Esta é a situación, os problemas, as realidades, un pouco a metodoloxía do noso traballo, catálogos, en primeiro lugar, revisión bibliográfica, cartográfica, salido ao campo, agora co líder volvemos e revisamos, pero hai un punto de partida. Para este tema, sobre o número e a distribución, sería 1938, cando Georg Leisner, na súa tese de doutoramento, publica este mapa, xa clásico, no que vemos as principales concentracións de Galicia e o norte de Portugal. Pero hai un gran baleiro, na parte máis oriental, motivado por razóns obvias, zona máis montañosa, pésimas comunicacións. Pero este vacío ainda se ve en este mapa que eu publiquei por vez primeira en 1979, que é reiteradamente publicado por todas partes. En este mapa o único que fixen foi basearme no de Leisner e logo poñerlo ao día con todos aqueles datos dos que eu tiña coñecemento desde a tese de doutoramento de Georg Leisner. E de novo vemos este gran vacío. Pregunta, interrogante, por que hai un vacío? É porque nas zonas da montaña non hai, ou é porque é un vacío na investigación? Algo das dúas casas, das dúas cousas, pero sobre todo porque, como en moitos outros aspectos da vida, sempre, o desenvolvemento económico, cultural, foi máis ben en todo este eixo de Ferrol, Coruña, Santiago, Pontevedra, Vigo. Dado, vendo este mapa, aquel proxecto que se inicia nos anos 90, iniciámoslo por Lugo. Se nun principio partíamos dunha base documental en torno ás 300 mámoas, xa no ano 1996, co gallo dun congreso internacional que celebramos en Santiago, xa logramos presentar 748 mámoas. E cando rematamos, por así decir, seguimos aínda en elo, o traballo de prospección en Lugo, pasamos das 1000 mámoas. Con isto decir que son mámoas, digamos, en movimento. Por un lado, novos achados e, por outro lado, destruccións. Esta é a realidade coa que nos atopamos en este proxecto, en este estudio. Este sería, creo, sería a situación, a distribución das mámoas de Galicia según o catálogo oficial que estudiamos, que é de consulta pública na Xunta de Galicia, en torno a 7000 mámoas. Atención, de novo, pode que hai puntos aí que poden non selos, e nós mesmos, a partir deste catálogo, cando íbamos ao campo, había mámoas que se sinalaban en ese catálogo e que nós non atopamos, por as razóns que foran, ou que estaban destruídas, ou que nunca foron, en algún caso eran alineamentos, ou eran acumulacións de terra, pero non de época prehistórica. Na actualidade, estamos a traballar sobre este tema e, posiblemente no mes de xuño, mellor que xullo, presentaremos unha tese de doutoramento, o doutorando está por aquí, Miguel Carrero,
que está a realizar a súa tese centrándose sobre todo nos factores locacionais do megalitismo galego en base á nosa base de datos de máis de 3.000 mámoas. Baséase sobre todo na cuantificación e tamén nos sistemas de información xeográfica. En este sentido, este sería o noso mapa das 3.000 mámoas, unha vez que retirando as non localizadas, é dicir que con estas, se non en todas, casi, podo asegurar que son túmulos desa época megalítica, 3.100 e pico mámoas, é unha base moi, desde o punto de vista cuantitativo, importante e que nos está permitindo facer valoración xa, non vou dicir definitivas, non hai nada definitivo, pero que dan un paso adiante en relación a como se estaba traballando o tema desde o século pasado. Dentro dos mapas de distribución temos este, quizás é un dos máis novedosos, que é un mapa de percolación que está baseado na teoría dos fluidos e que nos logramos pasar esa teoría de fluidos á arqueoloxía. É algo bastante inédito, sei que se traballará en diferentes campos, e tuvemos ocasión de poder acceder a isto gracias á estancia de Miguel Carrero de 4 meses nun centro pioneiro de arqueoloxía de Europa como é a Universidade de Londres. E este mapa, por que é interesante? A novedade, polo menos para Galicia, porque o que aí nos permite é facer un análisis de agrupacións espaciais, verdad? A partir de puntos. É dicir, os puntos son as mámoas. Pero é que nós definimos unha distancia entre mámoas e a distancia, despois de valorar diferentes distancias, pareceu-nos que funcionaba ben con unha distancia entre 1 e 4.000 metros e 4 kilómetros. Se nós poñemos como punto de partido na percolación outras distancias, o efecto é diferente. Claro, se nós poñemos unha distancia de 100 kilómetros entre mámoas, pois aparecerían todas. E se poñemos de 10 metros, obviamente, casi non aparecerían ninguna. Con 4 kilómetros xurde, verdad, este mapa de agrupacións que nos permite visualizar digamos, os grandes conxuntos. Que quero dicir con isto? Si cada mámoa funciona en relación con unha veciña que ten nese rango máximo de 4 kilómetros, quere dicir que hai varias áreas. Por exemplo, estas de aquí azules, do Val do Salas ou isto do Leboreiro, significa que todas estas azules, todas elas, dende aquí até aquí, hai algunha, sempre hai unha de 4 kilómetros. Pero miren esta gran área. Toda a área da gran dorsal galega, desde aquí hasta estas, sempre hai unha mamo de 4 kilómetros entre elas. Por tanto, outra gran área, ou esta área de aquí do Monte de Santa Mariña, ou, por exemplo, o Barbanza, xa que estamos aquí, tamén pasa. Barbanza temos tamén o mapa desta percolación, tamén nos marca un área. En outros lugares non, por estas zonas hai mámoas soltas, non nos permiten facer estes grandes grupos. Ou fíxense tamén o gran grupo de Costa da Morte. Por tanto, esta é outra das liñas que nos está permitindo ver estes grandes conxuntos. Para rematar cos mapas, outro tipo de análisis, en este caso son mapas de densidades. Temos, por un lado, un mapa de densidade pura, é dicir, de puntos, sinxelo, por kilómetro cuadrado. En este caso, este análisis simplemente de densidades de puntos, de novo, nos permite ver as grandes concentracións de mámoas. Costa da Morte, o Barbanza, a zona do sur Penide Galiñeiro, a zona da Baixa Limia e Leboreiro, a zona de Santa Mariña ou a zona tamén da Fonsagrada. En este sentido, abaixo temos un mapa tamén interesante que é o chamado mapa de densidade Kernel, que se basea Kernel, que está por aquí, que se basea tamén en estudios como, obviamente, estadísticos. Isto é o que nos permite suavizar, por decirlo de alguma maneira, o mapa anterior, e permite, de novo,
facer perceptibles esas grandes concentracións do megalitismo galego, volvo a repetir, a partir desta base de máis de 3.000 túmulos. Remato mostrando de novo este análisis tipo Kerner para que vexan de puntos puros, para que vexan esas grandes, as principales concentracións. E claro, tamén permítenos logo dar un salto, e iso é no que estamos na interpretación, dar un salto cara a interpretar, por exemplo, a orixe do megalitismo. De onde ven o megalitismo de Galicia? Evidentemente, agora hai que traballar con datacións de carbono 14, hai que afinar os datos. Pero isto, claro, se nós pensamos, e de momento é así, que o fenómeno megalítico na Península Ibérica, un dos focos de orixen está no centro de Portugal, no Alentexo, con unha progresión cara ao norte dende esa zona do Alentexo, o normal é que a entrada sea polo sur, onde están tamén estas grandes concentracións, é dicir, a zona desde o Baixo Miño, a zona de Salas Leboreiro, unha penetración por toda a dorsal galega, unha expansión, colonización de territorios cara á costa, con estes grandes centros, no lugar onde o mar xe a barreira, xa non se pode ir máis alá, pero tamén me interesa destacar esta da Fonsagrada. Por qué? Porque, se pensamos que isto pode ser o acceso, desde a Fonsagrada conecta co megalitismo asturiano. Fíxense aquí que prácticamente non hai mámoas, e aquí tamén na parte de León, ou na parte de Zamora, tamén é un lugar sin túmulos. É dicir, que un mapa producido a partir dunha base de datos e analizándolo con cuidado, pero logo agora queda non só todo o proceso de interpretación, permítenos mesmo avanzar cara ao tema da orixen, a cronoloxía e mesmo poder periodizar os diferentes momentos do noso megalitismo. En este sentido, creo que sí, que estamos, e xa estamos no 2017 comenzando a casa por onde hai que comenzalo, porque tuvemos que sufrir nos anos 80 grupos moi de posmodernos e postprocesualistas que estaban empezando a casa polo tellado, cando ainda non sabíamos nin o número de túmulos, nin como estaban distribuídos. Nós seguimos un pouco a línea máis clásica e sempre, moitas veces, remato con aquela frase de Ramón y Cajal que decía que si los hechos son bien observados, ellos perdurarán, aunque cambien las interpretaciones. E son as 8 en punto, e con isto pecho o que lles quería decir, e gracias pola súa atención.